Pois imos comezar forte a noite e o primeiro ou primeira clasificada é nada máis ni nada menos que Diego Meza. Moitas grazas. Diego, vente para aquí, bien, vente para aquí. Parabéns, parabéns, Diego. Diego pasa a segunda fase desta semifinal, que xa saben que son 3 fases, así que hoxe moitos nervios. Primeiro que pasa esta segunda fase da semifinal, Carolina. Pois o segundo concursante ou segunda concursante clasificado sería Jay. Jay! Parabéns, Jay! Moitas felicidades, Jay. Roy. Pois ou a seguinte concursante que pasará a seguinte ronda é Carliños Laje. Carlos! Carlos pasa a seguinte fase, a fase dos dúos. Reixa, por favor, seguinte Arbitrario concursante. isto que estamos facendo de 1, 2, 3, 4, todos estades impecables, pero como non, Tina Turner, Adele, María están latentes. Ah, ¡qué nervios pasan, por favor! Uf. Queda David e Sabe. Un deles pasará a seguinte fase e outro quedará pois xa fora do concurso. Eu quero darvos as gracias en nome de todo o equipo. Creo que fochedes, tanto un como outro, unha fonte de inspiración, de alegría, de sabia nova, de novas músicas, de novas ideas, de novas caras. Ia dicir que dábame pena que un de vos quedara fora, pero non, porque tedes un futuro increíble por diante. Entón, isto simplemente é o comezo. Entón, creemos que debe pasar a seguinte ronda David. ¡Ay, David! Polo tanto, Sabe queda fora do concurso, pero coa agarimo e coa forza dos seus compañeiros e tamén dos padriños, por suposto. Sabe, ven aquí comigo. Forte aplauso para Sabe, por favor. Ven aquí. Como estás? Ben. Bueno, ti quedaches moi contenta ca actuación que fixeches esta noite porque foi de superestrella. O que pasa que entendo que o xurado é moi difícil o que tedes que facer esta noite. Eu entendo vos compañeiros porque ademais están vos sorprendendo hoxe ademais na semifinal. Sabe, de todas formas, sabes que eres unha rapaza maravillosa, que transmites tanta dozura, tanta verdade, non perdas nunca iso porque eres ti. E foi un placer terte aquí ao lado. Moitísimas gracias. E gracias por la actuación que nos fixeches a todos, que sabes que a mí especialmente me chegou ao corazón, que a levarei sempre guardadiña para min. Eres un tesouro de muller. Sigue aí e tes toda a vida por diante para triunfar e seguir crendo no teu soño. Sí. Saavedra. Pois darlle o máximo ánimo, o apoio, e de verdade que fixo unha actuación, unha liga espectacular, e demostrou que a dulzura, pois que dentro dese ámbito é a mellor de que había este ano na liga, desta edición. De verdad que sí, que o mereces, haber chegado hasta aquí. Non penses que isto é un paso atrás, nin unha rendición, nin é nada. Este é un comenzo, estate orgullosa co que fixeches. Moitísimas gracias. Gracias, Sabe, de verdade. Sigue sendo así e non cambias nunca. Fuerte aplauso para nosa querida Sabe.